A deputada de Plans Provinciais e Asistencia a Municipios, Cristina García, chegouse esta mañá a Rianxo para visitar algunhas das obras financiadas con fondos provinciais. A achega este ano da institución provincial a Rianxo supón máis dun millón de euros. A maioría destes fondos foron destinados á mellora das redes de abastecemento de auga e saneamento, pero tamén a outros proxectos de iluminación e mellora de eficiencia enerxética, como a actuación que se vai a desenvolver ao longo do paseo marítimo e que permitirá o cambio de luminarias. Desde o Goberno da Deputación apostamos por poñer o foco na autonomía municipal, é dicir, que sexan os concellos que son quen de verdade coñecen as necesidades dos seus municipios, quen decidan en que se vai a investir. Pois un gran exemplo, eu creo que Rianxo nesa aposta por todo o ciclo da auga, non algo tan prioritario hoxe en día, pois con esa ampliación de redes de abastecemento e de saneamento, a mellora na iluminación e na eficiencia enerxética e todos esos servizos públicos que se melloran pois gracias a esos investimentos. O alcalde Julián Bustelo agradeceu o compromiso da Deputación da Coruña, que grazas ás súas achegas permítelles aos concellos poder dispor de fondos suficientes para acometer obras de importancia para o municipio. Eu creo que é de xustiza, non? Agradecer o compromiso da Diputación con dotar aos concellos de fondos suficientes nun tempo no que o gasto corrente para os concellos ven aumentando, ven diminuindo incluso as posibilidades de que podamos acometer obras xa non desta entidade, senón incluso menores, e nos que ademais estamos vendo que continuamente se nos carga de máis compromisos, aínda non tendo en moitos dos casos as competencias para ter que desenvolvelos, ou incluso víamos recentemente como outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia, no canto de facer esta aposta por poñer encima da mesa os fondos necesarios para que concellos como o noso poidan levar a cabo estes investimentos, detrae do Fondo de Cooperación unha cantidad importante de diñeiro para contribuir, dentro do seu punto de vista, a sufragar o gasto de Sogama, non? Durante a visita, a deputada Cristina García fixo referencia tamén aos investimentos destinados ao resto de concellos da comarca do Barbanza, que no seu total supera os 6 millóns de euros.